Un poema de amor mandarme redactar, pero non sabería por onde comezar. De pai, ai meu pai, o que me axuda, o que me alegra nos días máis escuros, o que fixo de mí un home. De nai, ai miña nai, a que me trouxo ao mundo, a que me coita, a que me di que nunca me rinda. De amante, ai miña nena, a causa da miña alegría é parte do meu corazón. O azar xa está botado, entón será a muller que eu coñecí nos meus tempos de novo, o amor que eu escollí, pois é pola que levo moitos anos amando. Para chegar ao teu sono, na noitiña namorada, eu teño un cabalo mouro. Para tornar moi dispacio do teu sono, pola alba, eu teño un cabalo branco. Escoito cencáns latendo tras do meu cabalo negro. Volve cantando cengalos co meu cabalino branco. O moito pide moito. Pouco dase todo, pero non chega sempre. De todos xeitos, toma. De todos xeitos, colle o pouco todo que che dou. Non teño máis, ben pouco é. Sou unha alma, sou unha vida nun pobre corpo. Sou. Eu quero a miña tatuí. Quérolle, ainda que sexa parva. Sí, é parviña. Tan parva que lle botas a comida e escapa dela. Bueno, agora que penso, eso tamén me favor cando miña nai me presenta diante unha copa de xudías cocidas. Uah. A diferencia está en que eu non o fago por pago. Eu fago porque é unha comida repugnante, que me fai vomitar. A quen se lle pode ocorrer por primeira vez botar en os xudías a cocer? E ainda peor, a quen se lle pode ocorrer botar a súa boca despois de cocidas? Ese sí que era parvo, pero parvo, parvo. Eu quero, por ser parvo, ver aí, quero. Os parvos hai que quererles, senón que deixámolos e que de amargados entorrando contra as paredes. Non nos convén, son tantos que botarían abaixo a catedral. Pensade, que sería un mundo sen parvos? Nada, pero nada de nada. Quen quedaríamos? Eu, vale, ti, Urdangarín e poucos máis. Quen me ia facer a mí os deberes? Quen ia pasar o ferro a miña roupa? Quen ia pagar os impostos para que Urdangarín... Os parvos son imprescindibles, hai que quererles. Un caso. Outro día, viña da casa dos meus tíos e atopamos dous cans no medio da estrada. Pitámoslle para que apartasen, pero eles seguiron o seu. Estaban totalmente concentrados nunha sesión de disqueo. Eran parvos, mas os seus donos son os que lles queren pola vida. Convenles. Senón que, en que van pasar o tempo que dedican a pasealos, a botarles a comida, a volveros a pasear, a quitarles as carrachas, a volveros a pasear, a limpiarles as... Sería aburridísimo, non? Outro caso. O meu curmán Javier espero nun can, pero parvo si que é, e dos vos, crese que moi guai e chulearse de todo. O Ría de Reis regalaronlle un xogo para DS, e andouse metendo cos seus curmáns pequenos dicíndolle que o seu xogo era mellor, que se tal, que se non sei que... Pero tan emocionado estaba na súa fachenda que non se decatou de que tiña máquina averiada e non podía xogar, mentre que os pequenos sí que podían facer. Daquela, todos comenzaron a rirse dele. El foi matar a vergoña á cociña cunha enchenta de gusanitos. Cando acabou a bolsa, veo xunta a nosa.
e díxonos: comina toda, e vos... Daquela nós fomos a pedir unha bolsa de gusanito. Cando a súa boa nada deu, volteus a chorar. Xa vedes, parvos... Ora ben, quen decide quen é parvo e quen non é? Tomás, outra vez te aquí? Outra vez? Pero que faz aquí? Pois é que xa fixen o que me dixeron Carmen Tadeixo, xa aprendí o poema. Pero non che quedou claro que non podías facer este ano? Podería facelo se ti me deixares. Bueno, ben certo. Pero non podes facelo, nos levamos practicando todo. Levamos moito tempo practicando. Ti canto practicaches? O que recitaches ti, pouco máis. Vamos, pouco tempo. Pero bueno, sabe? Sei, non? Pois ben, adiante. Arrimeime a un pino verde contando estar acollido, menos da choiva do ceo que... Tomás, consigue. Mellor ano que ven. Ben. Cando era tempo de inverno, pensaba onde estarías. Cando era tempo de sol, pensaba onde andarías. Agora, tan solo penso no meu ben, se me olvidarías. Non sei de ti, nin dos teus. Se foxes de min, ou me evitas. Se me queres, ou me ignoras. Se fuches verdade, ou mentira. Se me lembras, ou me esqueces. Non sei por que te escribo, se ti nunca me respondes. Se non compartes os meus soños, se me arregas da tua vida. Se non me contas, nin me escoitas. Non sei que mal me invade, que non te borro, nin te odio, que sigo aquí, como unha boba, que espero sempre unha chamada, que ata desexo que me mintas. Que pasa? Estou anoxada, vale? Nunca estivestes anoxados? Pois iso. Como non vou estar? Non. Non me avaría a consola, nin perdín o móvil. Non chega a desgraza tanto, pero ten a súa importancia. Estive repasando a miña vida. Sí, e anoxeime, xa está. Vexamos. Colócante aquí, así, sen máis, sen pedirche opinión de ningún tipo. Esa primeira. E recíbente con alegría americana. Polo espectacular, digo. Como se lles tocase a lotaría ou dai para arriba. Unha filla, temos unha filla, que felicidade. Que eu penso que por sentirse importante. Debe ser algo semellante ao que sentí o Nadal cando gañou o primeiro Roland Garros. Conseguino, son o máximo. Veña, xa temos un fillo, fáltanos a árbore. O de escribir un libro, iso pode cagar. Na xubilación mellor. Total, o 67, que outra cousa imos dar feito? A primeira semana, moi ben. Preciosa, un encanto, cuspidiña seu pai, 4 kilos menos os gramos. Ben, meu pai, pesarmo máis, dicíana polos pelos no bigote. Unha nenaza, podo coller unha naquilla? E o devolvérsela, alumese esa cara, como se recuperase unha copa do mundial. A primeira xogada xa che fan antes de nacer. Así, sen che consultaren para nada,
Non se conforma con asinar tus apelidos. Non, tamén te asignan un nome. Como a Times New Roman do World. Entendes? Así, predeterminado. E o peor, que ás veces non acertan. Non che gusta nada. Se teñen 9 meses para escollelo. Que non hai presa. Que isto non é pasapalabra. Xa que teño que levar este selo toda a vida, escollede ben. Pilar. Se nace o día do Pilar, será Pilar. Non, mellor María, como a súa avó. E logo Angelina, como a Jolie. Non, vai Jennifer, así aforramos o chamala J-Lo. Se cabra, remataba chamándome Lucía, pero podían agardar a consultarmo, non? Pasados eses primeiros días de euforia, comenzan as críticas. Esta noite espertounos 3 veces. Os cueiros son carísimos. Este ano amolarnos nosas vacacións. E os 3 anos veremos como nos organizamos para levar ao colexo. Collo unha catarreira tras doutra. E os 8 anos ven a primeira boda. Ven a primeira comunión, pero que ven sendo unha boda. Boe, que aí xa empezamos a decidirnos. Como vai ser o vestido, a que ano nos imos convidar, que marca de portátil nos van mercar. E diante de ti, moi ben. Preciosa, como luce o vestido. Semella unha princesa, pero por detrás. As fotografías saíron polas nubes, e o restaurante xa non che conto. E cando chegas a miña idade, esta rapaza está se poñendo imposible. Protesta por todo. Nunca volve para casa a hora que lle marcamos. Volveuse unha desordenada. Enfádase por calquera cousa. Bota o día colgada do teléfono. Mamá, que se poña papá. Non, quero falar con él. Quero que saibades unha cousa. Se non me cambiades de nome, se non me mercades o iPhone ese de 400 euros e non me deixades sair o sábado das 2, denuncio vos o valedor do pobo. Que non, home, que non. Que é unha broma. Veña, que a festa da palabra xa está rematando. Estou aí dentro dunha hora, como máximo. Un bico e outro para mamá.